Aplicación instantánea ven sendo unha descarga emocional dirixida a un público que quizás lle ten medo á poesía, pero vai a topar aquí diferentes personaxes, diferentes máscaras que falan de sentimentos e que cunha perspectiva crítica, rabuda, expresan o seu mundo interior. Aplicación instantánea é, por tanto, unha aposta pola diversidade emocional, unha aposta polo feminismo, unha aposta polo espírito contestatario da xuventude, da mocidade, tamén pola intimidade e tamén polo dereito a disfrutar da vida. É todo dito con versos que, dependendo do personaxe, son diferentes. A aplicación instantánea é, por tanto, un programa de emocións dirixido a todo o mundo, pero especialmente aos adolescentes, para que descubran que as palabras son algo máis que unha rutina.